sin saber o que. Eu son Miguel, Eu son Fiz. e xunto formamos Verter Gueceta. Verter Gueceta, Sí, efectivamente. señor. Porque tirei unha lata de Monster e cárgueme un PC. Y así traemos este estilo refrescante. Música e humor con diferentes temáticas, con diferentes xéneros musicais e diferentes estilos. Sobre compañeros de traballo pesados que poñen excusas para non traballar, sobre xente que non se levanta antes das 3 da tarde. Sempre se deita tarde, tarde, ás tantas. Despois jarda se ven debaixo das mantas. Leva así moitas noites, xa non sei cantas. A ver ti despois a que hora xantas. Sobre xente torpe que cae de festa. Vaya hostia me peguei. Unha balada sobre ter catarro ou ter resaca. Doe, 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 doe. Doeme a gorxa. Doe, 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 doe. Outras por sair de festa por Lugo. Un funky, Un tecno. un ska. Fixemos unha cumbia, un merengue mezclado con reggaetón. Seguramente nadie fixera unha canción para dedicarlle e darlle grazas a un señor de Polonia por venderlle uns pedales, sabes? Os pedales danos flow con efectos. Vaya luxo, podo Parecer pintufo. Isto vai que alucinas ata parece que afinas. Eu creo que podes aprender moitas cousas totalmente random e que non che van a servir para nada na vida, pero que tens que saber. Vas a ver o que é un funeral planner. Vas a ver como se dice gracias en polaco. Como? Dziękuję. Pois entón, Dziękuję. Yaroslav. Vas a saber como se baila unha polka. Mentira, porque non sabemos bailar polka, pero vas a creer que sabes bailar polka. Tomamos a vida con humor, pero en todos os sentidos. Para pasalo ben, pero a veces tamén para reivindicar e para falar de cousas que igual non se queren falar. E dis que non a queren, auga contaminada. E dis que non a queren, auga contaminada. Pero sei que a van deixar moito mellor do que estaba. Pero sei que a van deixar moito mellor do que estaba. Ai, auga de Madrid, ai, erache moita cousa. Ai, auga de Madrid, ai, erache moita cousa. Xa non van ter que dicir, vai ser moito mellor a nosa. Coñecín a Miguel nun campamento. Estivemos toda a noite falando chistes de camareiro a camareiro. E creo que é o que mellor nos representa. Camarero, camarero. Un café que se xa descafeinado, con leite, con xeo, con bola de xiado, un sobre de azúcar a cada lado, con gotas de lujo en vaso cargado. Que era unha mezcla curiosa, porque de repente ves a alguén con apariencia heavy, eu que estaba prácticamente só enfocado na música tradicional, e de repente xuntámonos e facemos algo de todo. Gracias a mí escuitaches heavy e gracias a ti escuitei verbena. Eso é así. Queda moita noite, isto acaba de empezar. Pero sei que a última hora vou a pillar un kebab. Que va, un pan pizza con demais. Ademais, entra fame o el como animais. Xa, sabía. Se non iso, un calzoncillo rosa que poña gracias por vernos. Seguimos sendo máis amigos que compañeros, que para min é a clave de que Verter funcione realmente. Con licor café.